Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches. Segunda cita semanal con deporte local aquí en Televisión de Ferrol. Segunda cita semanal con minutos de xogo. Hoxe venres día 20 de xullo. Nos vindeiros intres repasaremos toda a actualidade do deporte de Ferrol e de Narón. Falaremos de previsións de cara a este fin de semana con dúas moi concretas. Unha xa veterana, como esa bandeira cidade de Ferrol de Traíñas, e outra nova, que está a dar os seus primeiros pasos como primeiro torneo cidade de Ferrol de tenis en categorías inferiores. Tamén repasaremos resultados de natación, por exemplo, avanzaremos outros apuntes como a situación que está a vivir actualmente o fútbol sala centrada, por suposto, nos nosos dous representantes masculinos na segunda división B. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que sin máis, comezamos. O domingo pola mañá, sen tampouco ter necesidade de madrugar moito, Ferrol volverá a mirar cara ao mar. Neste caso, a Caranza, a súa enseada ali, disputarase a novena bandeira cidade de Ferrol de Traíñas, unha proba, como saben, metida dentro da Liga Galega desta disciplina. Está máis ou menos no Ecuador e unha cita importante para as diferentes embarcacións. 8 en total que se varán cita nas nosas augas. Entre elas unha representación comarcal e, por suposto, do clube organizador, o clube de Remo a Cabana, todas elas buscarán na casa facer un bo papel. Lóxico e notable aumento das actividades deportivas nas nosas augas co avance do verán. Esta fin de semana non ia ser unha excepción. Semella que ata a meteoroloxía unirase á festa e non estragará un clásico por estas datas, que este ano incluso se adianta un chisco na súa celebración. Falamos da novena bandeira, cidade de Ferrol de Traíñas, que este domingo xuntará as mellores embarcacións do panorama autonómico. Toda a acción terá lugar ás 12 da mañá. Entre as variacións desta edición, destaca sobremaneira o lugar dos feitos. Non será Sanxurxo, non será Cabana, será a enseada de Caranza, que convertirase tamén nunha das protagonistas da proba. Este máis datos foron explicados na rolda de prensa que serviu para presentar a bandeira e que contou coa presenza da concelleira do ramo, Susana Martínez, ben acompañada por Fernando Arias, presidente do clube de Remo a Cabana, e por José Almeida, secretario da entidade que organiza esta competición. Nela disputaránse dúas mangas, compostas por 4 embarcacións cada unha, e que conforme a clasificación actual serán Amigrove, Chapela, San Bartolomeu de Meira, Cabo da Cruz, Vilaxoán, A Cabana, Mugardos e Ares. En total, 8 embarcacións e 112 remeiros, xa que cada traíña contará con 13 e un patrón. A organización fixou para as 12 a manga inicial, para ao redor das 12:30 a segunda, e coa posterior entrega da bandeira aos vencedores, a cita prolongarase ata 1:30 do mediodía. Pero, como dixemos, ademais dos deportistas, que serán os principais protagonistas, o escenario da proba tamén reclama a súa importancia. Xa está todo listo na enseada de Caranza, que pese a ser un plan alternativo, ten unhas condicións perfectas para ver unha boa competición, e tamén as máis xustas. Entonces, pues bueno, yo creo que el campo de Caranza pues es aceptable en condiciones de igualdad para todos los competidores, porque aunque se cruza la canal, pues lo cruzan todos. Y si hace viento, pues hace viento para todos. O sea que eso, digamos que en el diseño de los campos, lo que se tiene en cuenta más bien es que las condiciones se den para todos en igualdad, para que no haya favoritismos, digamos, a la hora de en el sorteo de calles. E que as dificultades o elevado custe para montaxe do campo de regatas en augas da praia de Sanxurxo nas últimas dúas edicións obrigaron a trasladar o encontro a Caranza, contando tamén con que na Cabana, o plan alternativo, haberá marea baixa. O que queda deste xeito demostrado é que Ferrol ten lugares de abondo para acoller competicións deste tipo, adaptándose ao que manden as circunstancias, algo do que tamén poderá disfrutar o público asistente. Sería en donde está el espigón del puerto deportivo hacia las instalaciones de Imenosa. Ya pondríamos el otro tren de balizaje, cruzaremos la ría y desde allí, como
tenéis, o sea, se tiene una visibilidad tanto desde el paseo de Caranza como desde donde va a ser el espigón, se tiene una visibilidad excepcional. Entonces esperamos que no nos sople mucho viento y que sea un poco favorable y nada más. Decir que nosotros, decía la liga gallega de treneras está dividida en dos, ¿no? La A y la B. Nosotros pertenecemos a la A. Estamos falando dunha prova que se inclúe dentro da Liga Galega de Traíñas. O circuito se compón de 18 competicións e a bandeira de Ferrol será a décima. Na clasificación provisional, Chapela lidera con 38 puntos, 6 máis que a Negrove, segunda. Todo está moi aberto antes de entrar na recta final. Embarcacións como Cais, Guardos, Acabana e Ares, por ese orde, ocupan as tres derradeiras prazas, pero confían en facer un bo papel aquí na casa, especialmente os ferroláns. Non estaría mal que así fose, pero haberá que agardar ata mañá do domingo para sair de dúbidas. As Traíñas regresan a Ferrol, co mellor que se pode ver en Galicia, ofrecendo unha posibilidade magnífica aos afeccionados de disfrutar dunha proba de categoría. Vai ser este un fin de semana do mes de xullo onde o tenis vai ter un protagonismo especial na nosa cidade con dúas citas moi significativas. Por un lado, coa Copa Calleja, un clásico dos torneos autonómicos que mañá vivirá a súa final. E polo outro, e deste falamos, co primeiro torneo de tenis para categorías inferiores, dende Benxamín ata Cadetes, o torneo Cidade de Ferrol. Será unha semana de partidos que arranca mañá sábado, estenderase ata o vindeiro sábado, e onde estarán presentes varias das mellores raquetas galegas desta franxa de idade desta disciplina. Si hai un clube activo en Ferrol ao longo destas datas de verán, ese é sen dúbida o Casino Ferrolán de Tenis. Non remata de pechar unha fronte aberta cando xa está pensando noutra. E que a entidade deportiva clausurou o sábado Cidade de Ferrol de Pádel, xa falamos diso no programa do luns, e agora está inmersa en dous torneos diferentes cun mesmo denominador común, o tenis, e o absoluto protagonista. Por un lado, temos a Copa Calleja de Tenis, decano dos torneos en Galicia, que hoxe viviu a semifinais como aperitivo a final de mañá. Todo un clásico entre os torneos galegos, o máis antigo do circuito autonómico de feito. E por outro, este sábado se pon en marcha unha nova proba para os amantes do deporte da raqueta, que debuta entre a oferta deportiva e vai dirixido aos máis pequenos. Arranca o primeiro trofeo de tenis de base Cidade de Ferrol, que constará de categorías Benxamín, Alevín, Infantil e Cadete, tanto en nenos como en nenas. A cita repite unha fórmula coñecida e de éxito. Así, os partidos se extenderán ao longo dunha semana, coas finais previstas para o vindeiro sábado 28. E tamén terá dous lugares diferentes como escenario, tanto as pistas municipais da Malata como as instalacións do tenis en Canido. Yesoa, verdade? Mesma organización que no recén finalizado torneo de pádel. Todos os detalles foron expostos na presentación oficial no Concello pola Edil de Deportes Susana Martínez e Higinio Rivas, director do torneo. Para a concelleira, este Cidade de Ferrol ven a cubrir unha demanda existente, unha das obrigas básicas que ten que satisfacer o padroado de deportes. Moi brevemente, ya para finalizar, decir que, bueno, como patrocinador, como es el Patronato Municipal de Deportes, en nombre del patronato, como presidente del patronato, quiero animar a Higinio, que aquí me acompaña, para que el próximo año se vuelva a desarrollar este torneo de tenis Ciudad de Ferrol. Desde el Patronato Municipal de Deportes queremos apoyar a todo tipo de deportes, sean de masa, sean minoritarios. Yo creo que cuando hablo del tenis no puedo hablar de un deporte minoritario. Ahora aquí en España hay muchos niños o no tan niños que practican este deporte. Segundo explicó o director do torneo, os partidos xogaranse o mellor de tres sets, con tie-break en todos eles. A mellor forma para seguir cando son os choques, a quen enfrontan e onde se disputan, é o blog do casino, www.casinotenisferrol.blogspot.com.es. A nivel de inscripcións, hai bastante satisfacción dende a organización. O tratarse da primeira edición, sempre hai que facer un traballo de darse a coñecer, especialmente noutros puntos da xeografía galega. Pero os rapaces responderon en boa medida. Xa no día da presentación, no martes, a cousa ía por bo camiño, e ata onte mesmo as altas foron máis, xa que no caso dos nenos as derradeiras horas de prazo sempre son as máis fortes.
Como resultado, uns cadros de garantías nas diferentes franxas de idade. Agora lles tocará loitar na pista polos distintos trofeos en xogo. La cuota de inscripción es de 6 euros por niño y damos el regalo de una camiseta, ¿eh? Y luego trofeos para campeones y subcampeones en todas las categorías. Y tenemos, bueno, por apuntados, hay algún niño de Coruña, alguno de Vigo y luego de Ferrol tenemos a Juan García de La Malata, que es uno de los niños así que despuntan bastante en su categoría alevín. Y a ver, un poco más, los que hay ahora apuntados, ¿eh? Normalmente los niños suelen apuntar siempre a última hora, ¿eh? Así que entre unas cosas y otras, entre una cita cos mayores que xa está piques de rematar y otra cos pequeños que contas horas para comenzar, o tenis y o casino Ferrolán continúan co seu idilio. Mañá os afeccionados de Ferrol e Comarca poden votar un día despedíndose das mellores raquetas absolutas de Galicia e tamén vendo as evolucións do futuro do tenis galego. Dúas versións nun mesmo escenario para seguir difundindo un deporte que está a ter en xullo un mes especialmente intenso. Xa saben que nestas datas de verán é obrigado meterse na auga, nas pistas, nos terreos de xogo, pero tamén nos despachos. É un tempo propicio para todas as novidades que veñen dende bambalinas. Hoxe miramos cara ao baloncesto masculino, cara aos nosos dous principais representantes neste deporte, en esta modalidade, en esta categoría, entre os homes, o Ferrol Club de Baloncesto e o Club Deportivo Recimil. Novas, renovacións, inscripcións, en que categoría van a xogar isto todo nos vindeiros intres. Pouco a pouco, o Ferrol Club de Baloncesto continúa a moverse no mercado pensando no seu primeiro equipo. Está a facer con incorporacións que son máis ben renovacións. A que abriu o camiño foi a de Alberto Seco, que agora únese a de Miguel Chan, outro home da casa e un dos xóvenes valores da entidade. Formado nas categorías inferiores do Ferrol, Chan xa foi tendo algún minuto nas pasadas campañas coa escadra absoluta. Ahora, con algo máis de experiencia, a súa participación pode ser maior e tras valorar a oferta coa súa familia, deu o si quero. É un xogador exterior que ronda os 2 metros e ten unha grande envergadura. A dirección deportiva do clube considera que hai que ir pulindo cousas como o tiro dende fora ou os movimentos ao poste, pero que pode botar unha man o novo proxecto da Liga EVA. Así pois, segunda peza que confirma a súa continuidade, mentre se axilizan as conversas cos diferentes xogadores locais para ir formando a base do Ferrol Club de Baloncesto 2012-2013. Despois será o turno para as fichaxes de fora, para ver que é o que hai no mercado e intentar conseguir aquelo tan difícil, que sea bo e que ademais sexa asequible a nivel económico. A entidade da Malata están a chegar moitísimos ofrecementos de todo tipo. Os tempos de crise xa son os representantes os que teñen prisa por colocar os seus baloncestistas o antes posible nun sitio que lles dé seguridade. A idea do Ferrol CB é fixarse en xogadores con fame, que teñan intención de medrar nas súas carreiras e que aproveiten a súa etapa en Ferrol para facelo. O exemplo máis recente o do arxentino Juan Pisutina. A súa gran campaña pasada lle revalorizou no mercado e agora busca acomodo na Liga LED. Seguiremos pendentes a nomes, a homes que se suban ao barco do Clube Ferrolán. E deixamos a Malata e imos cara a outra zona para falar do Clube Deportivo Recimil, que presentou a documentación necesaria para a inscripción dos seus dous equipos senior. Esta inscripción fixose para a primeira división senior masculina da Federación Galega de Baloncesto, antiga Primeira Nacional, e tamén outra para a segunda división, antiga Liga Autonómica. O clube confía en que a inscripción na primeira chegue a do Porto pese ao descenso nas pistas, sobre todo pola posibilidade de vacantes nesta competición, para o que xa se lle manifestou a Federación Galega a intención de solicitar esta praza xa fai máis dun mes. Mais, o Recimil quere anunciar as renovacións de dous xogadores importantes a pasada tempada. Ismael Fernández e Samuel Penín continuarán unha tempada máis vestindo a elástica negra.